isto é máis como me desenvolvo eu, claro. Esta parexa de fornos foron estudiados aquí. Eu non son nada máis que o coordinador das cosas para que a xente traballara. Son patentes nosas, pero non quere dicir que os fixera eu, Está movendo, se mira para a roda. Podes encender as luces? E sai a xente, aí se vai ao esconderiño.